Que quere empezar? A ver como funciona isto. A que puedo? A canqueiras. Ajá. No, que non. A ver, en que consiste o proceso? Explícame isto. Isto é maxia ou que é? Que é isto? Primeiro, nós elegimos unha cartulina de amarillo, por exemplo, con alegría, e puxemos na porta. Sí. Colocámonos diante da porta, diximos o que sentimos cando estamos alegres, que che gusta cando estamos Claro. alegres. Entonces, pois fixemos eso, grabando un vídeo, e despois o profe descargou unha aplicación para que se vexe o que fixemos. Ajá. Entonces, pois todos os que van ás clases no Sergio, pois... E durante as clases, claro, fostes montando e vendo como funcionaba isto, non? Sí, algúns ás veces nas medias horas estas de formación Ajá. tamén aproveitei para subir con eles. E que che parece? Moi ben. Pasástelo ben facendo? Sí. Sí. Que aprendistes a facer? Aprendistes? A dicirte R... Conmigo estou dicindo. A practicar algúns sons, non? Algúns fonemas, moi ben. Porque tiñedes que falar a cámara e que se entendese ben clariño todo. Moi ben. Pero non o fixemos directamente, hubo tomas falsas. Así que hubo tomas falsas, non? Que están escondidas tamén por aí. Non che vai descargar directamente. Bueno, despois vemos as temas falsas. Nos faz ti outra demostración, Javier? Tamén ca tablet, escolle outro. O que queiras, a emoción que queiras ou o... A ver. A quen vas escoller? Acerta máis, Javi. Iba un pouco melhor. A ver, vamos a darlle máis voz para que se poida, para que o poidan entender. Outra vez. É xente alegre cando facemos cosas divertidas. A ver, outro, foca outro, outra emoción. Víchelas todas? No. Cal che interesa? A ver, o mellor che interesa a opinión de alguén. Eu sinto ira cando me castigan. Eu sinto ira. Moi ben. E os compañeros, que lles pareceu isto? Falastes con alguén máis? Falei con Fiamma, que é a miña compañera. E que tamén lle gustaba a Fiamma? Enseñastes a outros compañeros? Estudestes vendo uns e outros, non? Sí. Que? Que? Ahora te enseñaste a unha compañera máis. Os da clase. Sí. E que lles pareceu? Ben, Non te dixeron nada? historia. Ah, chamolles atención, non? Virano algunha vez logo? Ah, porque eu flipei a velo, Moi ben, estupendo. Bueno, pois un aplauso para os dous e para o profe, que é unha sorte con Sergio.